Esta semana a Casa da Cultura acolle unha exposición na que as verbas e as imaxes se dan a man en contra da violencia de xénero, na que se amosan distintos estilos fotográficos para expresar de xeito visual a repulsa contra este fenómeno. A exhibición titulada De berros e olladas forma parte do traballo fotográfico de Marga Piñeiro Díaz, Enrique González Pérez e Isidro Cea, xunto coa da escritora Andrea Fernández Maneiro. Todos eles conxugan os seus diferentes puntos de vista que dan forma a unha mesma idea, o non rotundo ao abuso psicolóxico e físico. Por unha banda, Enrique González traballa o dramatismo expresado en 10 imaxes de doloroso realismo, pero sen caer nunca na estridencia do explícito, mentras que, pola outra banda, Marga Piñeiro fala do que se esconde tras a alma dos seres implicados ao compar das verbas de Andrea Fernández. Isidro Cea atreveuse cun fotopoema no que presenta simultaneamente unha pequena composición na que cada verso titula unha imaxe de temática fantástica que conforma o remate un poema. 4 persoas e 4 xeitos de ver unha mesma e triste realidade da que vos deixamos unha mostra.